Agora escoita a historia do pequeno Marsilón, de como o seu destino cambiou, sin comelo nin bebelo, chegou a ser o pequeno matón do mar do latón. Ben. Ao resto do farallón disfrutaba mogollón, sen facer moito caso ao mangallón fungón. Tocaba a gaita sen gastar demasiado porque o mangallón era un pesado. Certo día, a familia lle dicía que tiña que cambiar, senón da rocha tería que liscar. Sentindo prisioneiro, a liberdade desexaba e entre soños o ancho mar cruzaba. Tama! Unha noite de tormenta as súas barbas axitou e de súpeto da rocha o seu corpo despegou. Asustado, púxose a tocar e a mover as cunchas e empezou a nadar. Oír a súa música, moitos peixes o seguían, esfregando escamas e cunchas, a que ritmo os unía. Unha jam session impresionante na ría se montou, a orquesta Marionda aos seus servizos contratou.